Ola a todos, benvidos un día máis a Laritando, que, acabaron as vacacións, está que volver á normalidade, inda que nós, teño que decir que nós tuvemos aí todo o verán subindo episodios, así que, quen non os vira que os vai a ver, que están todos subidos na nosa canle, e, hoxe temos con nós outro creador de contido que, se vos digo Gabriel García, igual non vos soa moito, pero se vos digo Gabi ou Gabi G8, seguro que sí. Gabi, moitas gracias por vir a Laritando. Nada, a vos por invitarme. E, que tal as túas vacacións? Contanos. Bueno, pois a verdade é que foron as vacacións un pouco raras, porque estou aí ao borde das oposicións e claro, foi un pouco entre estudar e estudar na playa. Estudar na playa, non sei eu eso... Intentalo, intentalo, para non estar todo día encerrado, buscar outros ámbitos. Sí, aí tens razón. E, para a xente que non te coñeza, que non saiba quen é Gabi, contanos quen eres ti e que faz ti en redes. Bueno, pois eu son un creador de contido, que é o que se chama agora. Subo vídeos tanto a Instagram como a TikTok. A día de hoxe non sei como describir o meu contido, porque é un pouco raro, un pouco de todo. Supostamente encasillo-me no ámbito do humor. Intento sempre presentar situacións moi daqui, moi galegas, sempre con o noso humor que nos caracteriza e leválo aí a esplayalo o resto do mundo. Sí, oye, que ni tan mal, que eu así vendo entrevistas e tal que fixeches, sí que iso, non a comentabas que ti, alá polo 2013, cando empezou isto de YouTube, youtubers, YouTube, sí, que ti consumías moito YouTube, e se che pasou pola cabeza a idea de por ali empezar a facer vlogs e vídeos e tal, pero finalmente non foi así. Non foi adiante, basicamente, porque, sí que me xurdeu a idea, algo que me frenou foi moito a conexión. É que é moi fuerte, imaginaste agora sendo ti aí un rubios, un Auronplay, pero non, pola maldita conexión a internet. Aqueles moitos dicían, tal, pero non, se viron no mundo do rural, unha subida que che levaba... Teño subido vídeos a YouTube, levarme, día e pico sin apagar o ordenador. Claro, que non podes apagar nada, te lo que terei encendido, tal, e eu dormía co ordenador encendido. Hostias. Que... Mima, pois eso sería a hostia. Acordaste do primeiro vídeo que subiches a TikTok? Ou polo menos do primeiro que tes agora mesmo publicado? Do primeiro que teño publicado xa non sei nin cal é, porque creo que ainda está estos que subes cos colegas aí que, claro, non te ve nadie ni nada, que, alguén vía daquela porque eso esplaya ese vídeo, non sabes que antes está vendo. Pero así un dos primeiros, o primeiro vídeo creo que é a un chico catalán que TikTok axudache a reaccionar ao vídeo en directo, en live. E o chico facíache a broma de, se adivino el animal en el que piensas, era algo así, non? Se adivino el animal en el que piensas, tal, empieza por F, non? Algo así era. Claro, en castelán, casi todo o mundo iba en foca. Sí. Eu xoguei con eso e dixen formiga. Sí, e acorda, ese vídeo vino, acorda. Ah, sí? Sí, vino. E claro, pois ese vídeo foi tamén un dos primeiros que petou, sabes? Porque non sei se... Claro, a ver, moitos non desconocían a palabra, porque claro, ese vídeo chegou a todas as partes de España e dicían, tal, e incluso non sabía que se decía igual en catalán. E claro, porque había en Cataluña que dicían, tal... Fíjate. O primeiro vídeo, vou dar aquí o dato, foi o 14 de xuño de 2020 e foi precisamente un baile. Cos as túas amigas, en plan... tío, pode ser, é que por eso te digo, non teño ni idea, non... Esto chamou a atención, sabes, decir, hostias, non me imaginaba que o primeiro vídeo de Gabi fora un baile, pero ti todo aí animado, A tope, posiblemente. Sí. Iso, tamén falabas que ti ao principio sí que subiches como algúns vídeos en castelán. Sí. Pero dixaches, non, mira, es que non... Non son eu. Exacto. Non son eu. Eu foi algo de que, vou probar, porque tampouco había moito máis que facer. Pero dentro de min foi como plan, que non son eu, non son natural, non... Eu tampouco quero vivir
isto non buscaba tampouco un éxito ni nada, e mira, vou ser eu, e punto. Eu falo en gallego, eu estou sempre me expreso así e tal, e así foi como para arriba. Sí, que aí está, para a xente que di isto de no, es que si hicieras os vídeos en castellano tendrías máis seguidores. Pois mira, el outros vídeos en galego foi como repuntou, así que... Eso é certo, eso é certo. O sea, sigue habendo ese tipo de comentarios de que incluso hai xente que me di, jova, por privado, incluso que che din, ojalá los hicieras en castellano porque creo que llegarías a máis gente. A vista está. A vista está que non fai falta. Exacto. A mí gustaríame saber de onde sacas tanta imaginación. Iso tamén non quería saber eu. É que a veces a miña cabeza xa sempre foi os meus colegas, as miñas amigas, todo. Me dicen, jode, como te traballa a cabeza? É claro, é como en plan, estou aí furlando, e a mellor estou falando ahora contigo e teño unha idea xa que pode salir daqui, sabes? É como... Sempre estás aí... Teño aí un hemisferio do cerebro que me está traballando aí, tum. É verdade que a veces é como que moitos, aos youtubers moitos que dicían é que a miña cabeza non descansa. É verdade, pero eu é como que non o fago sin esforzo. Non é que estea obligado a... Xa, salche solo, en plan... Estou pensando, non sei que fago hoxe, que non sei que... Mais o que non gravo é porque a mellor non teño tempo, que a maioría das veces de por que non hai vídeo é porque real, non teño tempo. Mais que por la falta de ideas, porque teño un blog de notas cheo de ideas de meses que non dou levada a cabo pola falta de tempo. Hostias. E que me gustaría saber un pouco como é todo o proceso, porque ti, a maioría de vídeos é sobre todo parodias de outros vídeos. Sí. Entón, claro, ti ves o vídeo e empezas aí xa a frular, ou como é... Sí, a ver, moitas veces dicíame no podcast que fixen aí atrás que se improvisaba ou guionizaba ou tal. Eu sei que hai algún que sí que teño pois un guión, pero non é que teño un guión, é que ocurre-se unha frase e anótoa, por se me olvida. Pero ao mellor chega a hora de gravar o vídeo e digo todo diferente, porque non me cadra. Xa. E sáleme máis así directo que pensalo, que dixen isto. É como que xa non é natural. Para min é como exprésome no momento. Estou así. Hai vídeos que chos pasan os teus seguidores, en plan, oye, mira... Así, hai un que sí, que me di, acordéme de ti, podes facer un vídeo? E o mellor cadra, o mellor non. Porque xa hai veces que como que non me ten moito sentido, ou non me meto na situación de estar nese vídeo ou tal, sabes? Cales son así, dos vídeos así que publicas, ou as temáticas así que ves que máis gustan? A diferencia entre en Galicia e o resto de Dios, España. iba a dicilo eu, porque me encanta. Eu teño me mexado da risa con algún deses vídeos, te lo juro. Bueno, pues gracias. No, de verdad, é que é como... Non sei de onde sacas... Porque é como moi real, porque é moi real, en plan... Se non nos vistes, por favor, tedelo escribir. Porque é como moi real, pero ao mesmo tempo é como... Dios, é que me encanta. Sí, sobre todo o tema expresións. Porque hai expresións que eu, de verdad, é como... Non sei. A ver, é que ao fin e ao cabo ese é o día a día, non? O sea, eu criei-me así e ao fin e ao cabo é como, esta frase que moi nosa. Incluso estar no cole, que as miñas compañeras de traballo, e soltar era unha frase, ostras, que iso tamén non sei que... E dime, puxe, ter que cobrar por esta idea, non sei que. E sí, ao fin e ao cabo son frases que usamos bastante aquí, non? Sí, é que de verdade é unha maravilla pura. Que eu, o sea, non me dara conta hasta que ti empezas a facer estes vídeos de dicir, jova, somos, o sea, temos unha identidade cultural moi diferente ao do resto de España, neste tipo de cousas, sabes? É como... Moitísima. E vese que como... Hai veces que, claro, cando entra unha persona nos comentarios e digo, tal, es que, madre mía, e incluso hai veces, bueno, que compartimos con algunhas. Porque sí que teñen comentado de que, pois, eso tamén como que decimos nós, pero de outra forma, ou dino, pois nosotros non sei que. Xa, pero tamén hai cousa de decir, por exemplo, unha persoa de algún sitio de España, dicir, que significa esta expresión tal? É dicir, a ver como yo explico agora. Non hai, é que, de feito, a min pásame. Teño frases que non sei como, ou que me costa, e como podo representalo como o resto de España faría. Non sei,
porque parece que é noso, que non pode salir de aquí. Sí, que ten pasado. E ti, bueno, agora mesmo andas facendo un vídeo diario, máis ou menos, Sí, por máis aí. ou menos, sí. Canto tempo che leva a facer Depende. cada un? Depende. Leva máis a veces a edición que o vídeo en sí. Sobre todo cando fago os vídeos ao mellor de estar interactuando con outro vídeo. Porque métome tanto na situación que necesito pois ter o croma que se choplica tal, pero necesito esa imagen e tardo moito en buscar a imagen que quero en Google. Amigo. Sabes? Libres de dereito, sempre. Importante destacar vale? eso. Necesito esa imagen porque me vexo nesa imagen necesito que coincida a conversación. Entón, a hora de enganchar todo, poñer ao mellor se estou no hospital, sonido do hospital de fondo, pim, pim. E esas cousas, pois, levache bastante tempo. Sí, pequenos detalles que... Porque o mellor de gravar, se me sale pum, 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 hai vídeos que se acaban en, non sei, 5 minutos, 10. Depois edición 45. Hostias. Sabes, ou 40. Que a veces eses vídeos que máis edición levan son os que menos funcionan. Reales. Sí, pásale pasar a pastilla. Teño comentado con outras persoas e dime, sí, se hubo un que literal me pode levar 10, 15 minutos, 200, 300 mil. Eu, por favor. Xa, Dios. Eso dá un pouco de rabia tamén. Sí, pero bueno, ao fin e ao cabo, pois a xente tamén, sabes, diste, pois isto é o que máis gusta, non? O sea, porque sabes tamén como tirar. Ainda que nunca fun moito de subo máis o que eu quero, e pois gustou. Sí. Pero bueno, diste, sempre se agradece o feedback, non? De, Dios, pois isto molou moito. Pois, bueno, podo tirar outra idea que enlace con esta. Entón, aí, e xe fago o efecto bola de neve. Sí que tamén estás feito así roldas de preguntas e tal, e moita xente pregunta en plan, oye Gabe, cando vas facer shows, cando vas facer monólogos? A ti xa dis, mira, non te queres meter nese Non me quero meter nese berenjenal porque creo que non me vexo suficiente preparado. Fixe unha vez, foi improvisado total. Bueno, improvisado, levamos un pouco de guión, que aquí estuvo Leti, non? Leti da Taberna aquí, non? Foi con ela. E aí os dous fixemos un guión e ali saleu a cousa medio guionizada, medio improvisada, non sabería como explicalo. Saleu ben, o sea, saleu mellor do que eu esperaba. Pero non, se me tuvera, veume incluso un chaval a falar, a dicirme, Gabi, vente ao meu bar, tal, non sei que, fai un show, un monólogo, tal. Mira, tío, eu vou ao bar, tomo algo contigo, falamos, se queres, ali e tal, pero se queres unha promoción, facemos, falámoslo, chegamos a un acordo. Pero non, deixo a xente profesional. A xente que en realidad, tal, eu de feito tampouco que me inspire, igual tampouco é iso, que non estou moi pola labor de facelo, sabes? Porque ao mellor, ao final, teria que machacalo, pero tampouco é algo que me encha. Ir a facer un show. Está ben o de presentar, como presentei na Dorna, na Festa das Dornas, así os vos en motor e tal, eso sí, porque estás ali, o teu rollo e tal, pero un show exclusivo que veña xente aí, tal, non, eso é para outros. Claro, tens que conformarmos cos vídeos, é o que hai. Eso. Bueno, durante a época pandemia, porque a época pandemia a ti dauche para moito, Para moito. pois tamén abriches Twitch e facías aí como charlas con diferentes personas de Galicia, por así dicilo, que están disponibles no seu canal de YouTube, tamén por si queredes velos. Estou facendo unha promoción que Aí, que se nota que non lle paguei, E así, de todas as persoas que entrevistaches, cal foi a que máis te impresionou? De impresionar, de impactar. Sí. Pero desto que quede sin palabras é que non... A Toñito de Poi. Sí? Por que? Esa entrevista é ouro. Ai, sí. É ouro, porque... Claro, eu teño un concepto... Sabes isto de que cando, a mellor, o que sei, conoces a Brad Pitt, ti tes idealizado a Brad Pitt, depois a mí cando falas diste, este tipo, sabes, ou cal, ou que random, ou tal.
Pero, claro, Toño de Poi é cantante dos Heredeiros da... Bueno, guitarrista, cantante dos Heredeiros da Cruz e tal. E claro, Toño, xa ves, é un personaje, é un artista, dos pés á cabeza. Claro, eu son un super fan dos Heredeiros. E o interesante que é un libro, pero de aventuras ese tipo. O sea, que quedei... Os meus colegas estaban ali e dicían, jova, de ir ao Amazonas, de estar en tribus, facer o camiño de Santiago descalzo, o sea, sabes, é un tío que é para sentarte nun bar, abrir as orellas e que fale. Ostras, que guai. Porque ese home é un buf. E houve algunha persoa que dixeras, bueno, igual un pouco soso? Pois a verdade que todos estaban. A ver, queda un pouco, sona un pouco queda ben, non? Sí, pero venga. así a bote pronto, que sabería dicir? Vale, bote a picada, porque a Iago Martínez, Eugenio Parodias, que anda por aí, que conocí nun programa e agora está despuntando aí con vídeos parodia que fai. É un tipo normal, ao fin e ao cabo, pero fai moi bons vídeos. Pero, bueno, a ver, por dicir un, o sea, por... Veña, sí, salváchelo. É unha picada, toma, aprende. Ahora sí que tamén levas tempo sin subir nada a Twitch, porque, bueno, ti mesmo dis que non tens tempo, en plan, que é que non xe dá para máis. Entonces, non sei se te has pensado volver en algún momento. Sí. Sí. Gústame, é que me gusta, sí, se non me gustara, tal, pero sí. Non de forma tan masiva, tan hardcore aí como era antes, pero sí, algún día. Cando pasen os opos. Sí, exacto. Esperando que vas a... Por favor, a partir do 1 de outubro, que se acaba, pois, algún día. Además, creo que o guai de Twitch é que é un contacto máis directo en plan cos teus seguidores, non? Sí, iso que me mola. E aparte que che pasa un vídeo, vémolo en directo, comentamos. Aparte, bueno, que tiña aí un mini salseillo teño un grupo de Telegram. Sí, vou falar de logo. Vale, pois se queres enlazámoslo despois. No, dalle. Sí. Sí. Bueno, teño un grupo de Telegram que se chama Furancho das Tentacións, que bueno, aí, non sei, xuntouse xente de todo tipo, ao final, xente que me sigue, supoño que será xente igual de tola como a min. E moitas veces facía directos tamén, aparte, eso foi posterior ás entrevistas, no que subía a xente que estaba metida no grupo e comentaba que tal a súa experiencia. É que eu ese grupo, de verdade, necesito saber que se coce nese grupo, porque é que me imagino de todo, Hai de todo. Empezou moi fuerte, empezou sendo, entraron así de primeiras, 100 personas, ou 100 e pico eran así, ou 70, 80, andaban por aí, rondando as 100. Claro, a xente moita non tiña Telegram. Moita que me escribía aí, dicime, por que non faz por WhatsApp? Porque por WhatsApp hai que dar un número. Eu quería privacidade, un número de usuario e tal. E Telegram facilitache moitísimas cousas, e unha desas é ela, que mandas unha enlace de invitación, entra. E podes facer un grupo incluso masivo. Aí empezou, a xente empezou a cotillear, a falar, a conocerse, non sei que, a quedar, empezou, eu subí o enlace, entraba máis xente, empezou a tal, non sei que, a crearse grupillos, e despois evolucionei o que Telegram facilítase dentro do grupo facer subgrupos. E teño a barra do Furancho, que é o general, e depois está o grupo de ligoteo, o de amiguis, e despois 4 subgrupos que son as provincias de tal, para que a xente concorde máis dentro da súa provincia, ofertas de traballo e verbena. Hai de todo, madre mía. Vamos, adiante. É verdad que me mola moito como está distribuído, sí, bueno, aí saleu algunha parexa, sei que están vivindo xuntos. É que quería te preguntar, en plan, non saliu algunha parella? Sí, que saleu Constancia. Nin en First Dates pasa isto, Desvirtualicei a un grupillo deses de Telegram, estiveronme contando,
incluso me axudaron a gravar unha promo, que unha delas era cámara profesional, non o sabía, axudoume, moi majos todos, e contáramos salseo, e todo. Que foi así o máis surrealista que viches? Ou que che contaron nese grupo? De acabar en Coruña, sin conocerse, despois consigo unha portería, pero unha liada, tío, que despois acabaron noutro pub, chegaron a dormiron todos xuntos, unha liada, o sea, a mí empetaba a cabeza, sabes, o sea, pero, a mí o que máis me empetou é que haxe xente vivindo xunta, vivindo. Que fuerte. Non que sea unha parella, xa tal, non, aquí vivindo, literal, salindo e vivindo. O sea, por favor, se dixe, se hai unha boda, espero que me inviten, vamos, o sea, que menos, non? Que o Celestino que puxo aí o grupo, por favor. Pero sí, despois tamén houve rollos, Xa houve, eso que dixen, que estou construindo un gran hermano aquí e non me entero. Vou vender o grupo a unha cadena de televisión. Exacto, sí, eso sería porque eso. Pues sí, tan a ver, había hortas, non sei, que se discusións, que se crearon un grupo alternativo. Anda. E todo eso, a ver, a mí malame por tal, eu moitas veces non me enteraba de nada. O sea, porque, claro, entrabas aí e había, non che quero exagerar, 40.000 mensajes. Ostras. No, e ora hai casi 2.000 persoas. Agora, para min é inviable atender a todo, e teño moderadores aí, que son xente que collín, que desvirtualicei, que collín confianza, deixo vos de moderadores, para que permita que non haxa faltas de respeto, que non, nadie se pase da raya, que non manden fotos que sean ofensivas, que sea, bueno, que haxe salseo e tal, pero non, sempre, de feito, teño unhas normas ali marcadas, e o que non, vaise fora, restríngese, e se ten ido fora, xente. Bueno. Sí, intentamos manter libre de que nada, non pasa nada, non pasa nada. Non, menos mal, un pouco de orden que a xente... Sí, un pouco de serios hai que se poñer a veces, que estemos... Que senón a xente se lle vai un pouco. Non, hai xente que se lle vai moitísimo, subindo fotos e tal, e aquilo xa se pasaba a veces. Outro tamén me chama a atención que, por exemplo, a túa conta de Instagram, sobre todo as stories, é todo memes, sempre hai... Sí. Tía memes, a subir memes. Gustaríame ver a tua galería porque debe ser todo memes para subir. Tío, máis ben o meu algoritmo de Twitter, que é casi onde me sale todo. E justame é pouco uso, basicamente. Bueno, Twitter non, X. Exacto. Como a miña conta está destinada así, e a mí me fai gracia, subo. Subo sempre unha frase comentando tal, sempre, sí, porque non son o típico de hey, chicos, pois estou aquí, non sei, que a veces sí que gravo, edito aí un mini blog, así, e deixo nas stories e tal, pero sí, pero tanto como para estar aí, hola, chicos. Sí, que de feito, o sea, sí que algunha vez has feito así rondas de preguntas. Eso sí, eso tamén me gusta, E tal, pero en general falas moi pouco da tua vida privada, en plan, mantela ao marxe. Sí, bastante. Intento mantela o máximo marxe posible. Pero, bueno, unha cousa que comentaches tamén para un mes ou menos, así falando por Instagram, nas túas stories, é que a mí me fixo moita gracia, é que pola rúa ou por onde vas te confunden con Xurxo Carreño. Eso é flipante. O sea, este ano foi o ano. É que foi... Eres Xurxo? No, son Gabi. Ese. Eu... Vale. Pero chegaba outra persona e volvíache a preguntar se era Xurxo Carreño. Pero a mellor non me conocía a min, Entón, dime, eres Xurxo Carreño? No. Vale, perdona. Que bueno. E outro se pregunta, ti faz vídeos en Insta, non? Así, sí. Xurxo Carreño. E digo, no, Gabi. Guau, tío, como te pareces? Pero pero físicamente, sabes? O sea, pero, e digo, non pode estar pasando. Non sei, isto... Eu así, con Xurxo Carreño, Eu non vexo parecido, no blanco dos ollos, o mellor, pero non... Os dous teredes barba, dixo, pois di, mira. Punto, sí. Pero non...
non vexo parecido, non vexo. Eu tampouco, pero, bueno, se alguén aquí está vendo parecido que o comente, porque, quen sabe, igual... Que ao revés, bueno, claro, ti és Gabi. Sí, buah, nunca che dixeron. Que fuerte. Que te parece a Xurxo Carreño? Sí, ahora sí. Pero sí, espero que non sexa Xurxo Carreño lle parece. Ahora eres Gabi. Oye, quen sabe, igual. Non creo. Sería, pero bueno. Xa cambiando un pouco de tema, vamos falar un pouco pues, da tua vida profesional, que ti eres educador infantil. Estamos. Na Estrada. Pero... Non, na Estrada non. Non eres educador infantil na Estrada. O sea, non vives na Estrada. Vivo na Estrada. Pero non traballas ali. Non traballo. Non te digo onde traballo. Vale, pues non o digas. Deixámoslo aí, confidencial. Pero, bueno, iso, que non era a tua primeira opción, non? O de ser educador infantil. No. Non era. No, era ser médico, entendo. Sí. Son un pouco raro que me molaría ser médico pediatra, bueno, ao fin e ao cabo, todo moi vinculado ao cuidado de nenos, Sí. pero ou médico forense. Xa, é que... o sea, atender nenos ou cadáveres, en plan... Sí, moi o sea, parecido, o berran sabes? moito non berran, Exacto. No, pero sí, son un pouco raro, pero sí. Chamam moitísimo, sempre me chamou o tema de... Ese, a atención, non sabes, non sei por qué, pero bueno, quedou aí. Sí, porque, bueno, como que en bachiller non tuveras moi boas notas e tal. No, sempre fun aprobando todo, pero era clase media, aí. Sí, en plan... Bueno, nin os que iban raspado, No, aí vai no medio. pero tampouco dos que tal. Pero, bueno, é iso. Así que sempre, a min chama a atención, porque sempre que falas da tua profesión en redes, que se che nota tanto, que che gusta o que faz, notase moitísimo, en serio. Pues, a ver, sí que me suele dicir, pero que, eu para min, a ver, o traballo, sempre dixo todo o mundo, non? Que eu dixo, bueno, oxe, pues quedaba na casa. Pero, bueno, traballo é menos traballo cando che gusta. E vou moi contento, teño os meus nenos e nenas ali, e fan o día que se che vaya así. Porque, bueno, para eles, ao fin e ao cabo, eres un dos pilares que vai marcar o seu futuro. E, sobre todo, cando veñen, que xa están no cole de maiores, e che veñen a facer unha visita ou te ven, e se acordan, que eso é o bo, sabes, que diste, marquei tal. Porque nesas idades que se acorden da xente é bastante complicado. Sí, porque eu despido, nós collémonos en bebés, chegamos aos 3 anos e despedimos. Claro, botas desde que teñen 4 meses hasta que teñen 3 anos. E velos, evolucionar dunha maneira. Ese é super bonito, claro, para min é, Pero tamén, entendo que tas que valer, porque ao final os nenos son nenos, claro. Sí, no, acabas cansado. Hai días que, eses días que ao mellor, eu que sei, estás saturado por outras cousas ou tal, que ali xa como que che levantan o ánimo, pero sí que é verdade que tens momentos moi duros e de estrés, porque eu agora actualmente teño 18 nenos e nenas, se berran todos ao mesmo tempo, ou ainda que berren 6 ou tal, sempre, o sea, ti tens que estar preparado para todo tipo de situación, e ser rápido, actuar, e todo, que cae ven o outro e tal, e por iso temos unha parella educativa, somos 2 por aula, pero, bueno, aí sí, é como todo, o sea... Xa, claro. E a miña pregunta é, son peores os nenos ou os pais? Os pais. Digo yo, os propios pais. Papás e mamás, para mí, teño que dicirlo así, pero hai que ter unha paciencia. Por eso a mí me gustan os nenos, non os adultos. Pero sí que, a ver, vou soltar ahora aquí moita cousa, pero hai unha diferencia entre traballar no rural e na cidade. Sí? Moi grande. Por qué? Moi grande. Son máis comprensivos. No Esa rural. é a palabra, sí. Comprensivos.
comprensivos de que entenden ao mellor a profesión, incluso. Entenden mellor e danlle máis valor á nosa profesión que na xudade. Ah, sí? Sí. Por decirlo así, de forma Sí, un bonita, pouco suave. Pois non pensaba que sería así. Sí, sí, eu traballei na cidade, entonces non hai nada como o rural. Ostras, Nada, que o cariño que se transmite a xente, por decirlo así, é máis fría na cidade. O no rural hai moito máis, que non quero dicir que, a verdade que onde estuve na cidade, tal, pero notabas a frialdade. Daquelo, pum, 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 hola, Dios, hola, Dios. Ao fin e ao cabo, nós temos un contacto, a relación familia-escola ten que ser bastante estreita no noso traballo. Non que te metas na vida dentro da casa, nada. Pero sí que ten que haber un lazo. Que tal estuvo o neno, que tal pasou a noite, e todo eso. E na cidade é moito máis frío. Hola, tal, Xa, sí, eso é a verdade. Pero no rural o cariño que se transmite, a confianza, é diferente. É moi diferente. E a xente que está na profesión, fijo que me vai dar a razón. Sobre todo os que estamos aquí en Galicia. Ah, pois mira, non o sabía hoxe. Iso, entendo que tamén moitos pais, a máis, agora que falaste de relacións que son máis cercanas, pois te coñecen de redes. Sí, sí. Non sei se viviches así algunha anécdota con algún deles. Bueno, a anécdota máis curiosa é que cando acabou a cuarentena, claro, vimos ás aulas, é unha mamá das novas, de novo ingreso, e estábamos con mascarilla, empecé a falar, hola, bons días, tal, non sei que tal, e dixeme, boa, soname a túa voz. E dixeme, ti, non sei, claro, a ver, eu traballo, bueno, hai xente que me pode conocer dali e tal, e dime, eu pensando, digo, ti eres non sei quen ou tal, non esperaba, e dime, ti faz vídeos en TikTok? Eu, sí. O sea, dime, que ti, si te subes vídeos e tes con Laura Franco, que, bueno, que tamén fai vídeos en TikTok. Eu, sí, pode ser. E chocoume moito. Pode ser. Pero sí, agora teño moitos pais e nais que descubriron a miña conta, sobre todo a miña aula, enseño os nenos, mira onde está Gabi. Anda, que guai. Saquei o móvil, nas vacacións agora estuveron enseñando vídeos e tal, e eu estou moi contento, comentanme, ainda subín un vídeo antes de empezar o cole, no que, bueno, están buscando o monstro lagonés. E dixo, pois a ver se topades as miñas ganas de traballar tamén. E no comentario comentou a nai, e díxeme, nós estamos deseando que empeces a traballar. Oh, que bonito. Bueno, sí, pero bueno, xa as vacacións se chegou aquí, verdad? Sí, non, a ver. Sí. Pero, bueno, eso, falando antes que falamos de oposicións, bueno, tales aí, como dicías ti, 1 de outubro, tales aí a fecha, a volta da esquina. Como as levas? Uai, é unha competición, é unha carreira de fondo, vale? Xogamos todo un día, e me aparece unha roda de prensa destes de... Bueno, chavales, bueno, fixose que se pudo, tal, pero estou facendo o que podo. O que me permite tamén moita pereza estudiar en agosto, porque é o día de vacacións, o mes de vacacións que teño, e dándolle caña, pero creo que, vou deixar así, non estou suficiente preparado. Eu son realista nese aspecto. Son realista, pero non quere dicir que vaya a cero, Non, hai que ir a xogar. Eu vou ali a dalo todo. A dalo todo, exacto. Vou dalo todo. Son 3 horas. Podo marchar a 2:59. Mira. Pero, como eu tomo a oposición, sí que me chama a atención, porque, non sei, é que ahora todo o mundo está facendo oposición. Sí, agora sí. Bueno, ben por como obligan, pero... Xa, pero bueno, é como... creo que hai xente que non se... Cando se mete nunha oposición, non é de todo consciente o que é unha oposición de as horas que lle tás que meter. Non, consúmete a nivel mental. Exacto. Pero brutal. Non deixo estuve en outras, pero é como todo. O sea, como todo na vida, basicamente, as oposicións. É o claro exemplo de que tens que pelear por eso.
como cando vas ao gimnasio, que está chovendo, que pereza. Aí tens que ir ao gimnasio. Se vas ese día, se vas a un festivo, aí rompeches a barrera. Pero se é na posición, aí, que pereza. Que ao fin e ao cabo tens que ir para a habitación. Pero está YouTube, está Exacto, Insta, sí. está limpar o piso, está, o sea, faz calquera cousa Xa, menos estudiar. antes que eso. Sí. E diste, joa, despois chega como o arrepentimento de merda. Pero é carreira de fondo. E aí é cando sei que todos os días non podes estar a tope, pero con que te sentes, esteas aí diante, se estás facendo algo máis. E pum, obligarte. E eu sei que queima moitísimo eso, queima. Pero sobre todo que tens que deixar moitas cousas de lado. Moitísimas. Tens que sacrificar. É un objetivo, claro. Sí, sobre todo entendo vida social e deso. Sí. Se queres ir a tope, tens que te alejar un pouco, sí, da túa vida social, dicirlle que non a moitos plans, dicirlle non ao son do camiño, dicirlle non a vamos aquí á festa do queixo, vamos aquí. Sí, porque por un día que veñas, Xa. pero iso depende como seas, que forte eres ti. Que se un día fallas, bueno, ves que por un día, 2, 3, aí vai unha semana. Aí estamos. Bueno, vou cambiar un pouco xa de tercio, porque ti eres gym bro, pero gym bro, porque... A tope. A tope, o sea... Pero non deses que te joder, chavales, nada. Eses son ahora que veñen aquí todos. Pero vamos, que sei que che gusta o tema mundo fitness, estás aí a tope. Moitísimo. De feito, levas como así paróns e tal, pero tes os 17 anos Sí, 17 anos. adestrando, pero bueno, foi agora fai pouco cando te puxaches máis en serio, Sí, non? 2014 foi cando máis en serio me puxen, cando me anotei no equipo de fútbol americano aquí en Santiago, que dixen, teño que medrar. Foi así, ves, ese o clic na cabeza, que falamos das opos, que ten que facer clic. Sí, levo agora 3 anos, sí, agora super en serio. Jova, sí que tamén, non sei se foi na Lobeira, creo que foi cando dixeches, que, o sea, ti querías un cambio físico, pero un pouco tamén polo que vías na tele, tipo, sí, bueno, dibuxos como Dragon Ball ou cousas así. Estamos moi condicionados, creo que os nenos dos 90, sí, aí sí que fixo mella, a nivel interno, pero creo que o vexo neses nenos dos 90, porque se te fijas, os dibuxos eran hiper mega musculados. Exacto, que aí está a dicir, jova, hasta que punto un dibuxo tamén che influe, non? Sí, flipas. O sea, é como velos os superhéroes, bueno, ainda os ves, os superhéroes están todos mazadísimos, quitando algún que se fan así, pero incluso coña, é o superhéroe de coña. Sí, é verdade. Ai tal, pero os que molan, sí, aí... teñen un físico que nin dios, o sea que, ao fin e ao cabo, iso acaba aquí, porque é o que levas mamando desde pequeno. E sempre me chamou esa atención, despois era friki das pelis de acción, de Schwarzenegger, de Sylvester Stallone, de Jean-Claude Van Damme, físicos tamén, que surrealistas, creo que toca, acaba. Anos 90. Anos 90. É que, o sea, fora coñas que, en plan, que hai veces que dis, pero cos dibuxos non tal, pero... Sí, totalmente, que os meus dibuxos eran a Patrulla X, Son Goku, Arale, bueno, Arale non había tanto, bueno, había algún por aí, pero, bueno, quitando o Gato Can, que... pero sí que había moitos dibuxos que sí que estaban, que eran físicos bastante impoñentes. Pero tamén é algo que dixaches tamén fai pouco nas túas stories, e que me gustaría recalcar, é que o físico que, por exemplo, ti estás agora non se consigue en semanas nin en meses. Para nada, que non che vendan nada. Exacto, aí está, que non che vendan en plan tal, porque non é así. Non existe un cambio físico en 3 meses. Se faz un cambio físico en 3 meses, ou é porque ti tiñas unha base anterior,
Sí que o podes facer, sí que podes notar un cambio en 3 meses, pero non ese físico que temos todos idealizado de todo marcado, hombros redondos, abdominales marcados, un peito redondo, non. O sea, ti, por exemplo, se unha persona, vamos poñer un exemplo, pesa 120 kilos, mide un 81, estamos falando de algo, bueno, que ten un peso máis grande, en 3 meses, se se pon estritamente, cousa que non vai facer, porque é como as oposicións, non te vas poñer estritamente desde o minuto 1 hasta que acabes os 3 meses, pero se faz de forma estrita os 3 meses, é que vas notar un baixón de kilos brutal, cumplindo toda a rajatabla, pero non te vas poñer con ese físico espectacular, non? O sea, eso é tempo e anos, de forma natural. É importante destacar iso. Natural. Que, bueno, ti además de facer exercicio físico, tamén sigues como a dieta, por así dicilo. Non sei, basicamente, que consiste ti a túa dieta que sigues? A miña dieta é de tolos. O sea, como todos os días o mismo. En serio? Sí. O mesmo? Sí. O sea, é arroz con pechuga? No. Sí, bueno, pero quero dicir, a comida, por exemplo, agora acabei o que se chama etapa de definición, que é limpar o que ganaches antes. O sea, hai unha etapa de volumen, etapa de definición, para a xente que quere ganar masa muscular, non quere ser xente que queira adelgazar, nem quere xente que queira manterse. Nunha etapa de fase volumen, bueno, ganas unha masa muscular, comes moitas máis calorías que son limpas, vale, pero ganas algo de grasa, despois etapa de definición, que limpas todo. Limpas ese tal para que saquen os músculos á vista. Eu agora, por exemplo, que estou subindo agora un pouco máis os hidratos para manter aí, a mañán unha tortita de claras de ovo con avena, a media mañán teño 100 gramos de pechuga de pavo con tortitas de milla, a mediodía arroz con polo, a merenda teño papilla de arroz de bebé. Ostras! Sí, porque é super fácil de digerir, entón pode tomar antes de entrenar ou despois. É con proteína e noces. Sabe moi ben. Porque é proteína de chocolate con avellana. É peta de, sí. E a cena teño arroz con ternera. Despois teño a comida pre-cama, que é un yogur con 20 gramos de noces. Ostras, e vas iso todos os días? Non. Claro, en definición como menos. A mí hoxe non teño comida pre-cama, cando estou en volumen teño pasta a barrer con ternera, arroz a paladas con ternera, a media mañán teño un bocadillo de lomo embuchado que nin Dios, unha tortita que é así de gorda, unha comida pre-cama que leva proteína, 2 yogures, o mellor, é como moitísimo. Claro, ahora vai variando, pero o meu preparador sempre me manda opcións, pero eu son moi cazurro, é como sempre o mesmo, porque me é cómodo e non me aburre. Oye, pues, menos mal, porque entendo que outro tipo de persoa igual sí que lle aburre. Condimento polo, mellor con outra maneira, para darlle outro tipo de sabor, sí que aí experimento, co arroz, co polo, eso tal, pero que non me aburre. Pois mira, ni tan mal. Pero eu tamén me gustaría saber se necesitas, porque sei que o teño visto, comer ben ou seguir así unha dieta para ver resultados, porque eu sei que coñezco xente que se mata no ximnasio, pero despois come o que lle dá real gana, non se preocupa pola súa alimentación. Entón, non sei se... O 70% da comida. Ostras. 70, non che quero exagerar, sí. 70, porque eu entrenaba, chegaba a casa e mangáballe media barra de un bocadillo de chourizo, sabes? Chourizo e queixo. E vale, e melloras, porque entrenas, pero o físico que queda chega un punto no que estanca. E o plus é a comida. Comer ben, peguei un impacto ao corpo que non me esperaba, aí foi que me dixen. Sí, cando empezaste a comer ben foi cando... Sí. Ostras. É pautado, e aparte que me axudou a ter unha rutina na miña vida. A min ter isto é como eu son un home de rutinas. Levántome, desayuno, vou ao traballo,
como xa no traballo, vou ao gimnasio, merendo, e despois estudio, caramba, son un home que ten o día moi pautado. De tal a tal. E chegar ás vacacións e descontrolo, de feito. Eu descontroladísimo. Entón, intento sempre marcar unha rutina, senón, non sei, funciona así a miña cabeza. Pois que interesante. Eso é que tamén me gustaría, é importante destacar para a xente que este vindo isto, que igual entendo que te podes chegar hasta obsesionar co ximnasio, obsesionarte ca dieta, entonces tamén... Sí, pero bueno, eu teño os meses, chego o fin de semana, como ben, non como, sabes, aí tal, pero non me preocupo, oh, Dios, que comí aquí, Xa, exacto, claro, aí chego. tal, non, eu sempre hai que ter un equilibrio, porque vais un fin de semana a cenar, ou incluso que vos gusta moito a festa, bebedes un pouco de máis e tal, non pasa nada. O traballo tédelo pola semana, pero ben, ora. A ver, o fin de semana sí, pero tampouco te quentes, sabes? É como as navidades, e valo perder nas navidades. Non perdes. Se tu veches 6 meses facendo as cousas ben, por unha semana, ou 5 días que botas nas navidades, non che pasa nada. É como ahora nas vacacións, fixen a dieta, sí, pero días pola semana que se iba a cenar a casa dos meus pais, que se comida por ali e tal, pero non me preocupei. Pero co tema de adestrar creo que tamén, porque, eu é que conozco a xente de sair de festa e de ir de reenganche sin dormir a adestrar. É como... Non podo facer eso porque sei que non é un entrenamento óptimo. Sei que non vai a ser. Teño levantado, sair de festa e levantarme para ir ao ginasio un festivo, eso sí, pero dormindo. Claro. Dormindo pouco, mellor 5 horas. Entendo que tamén destacar a importancia de dormir ben. Sí, sempre. O descanso é primordial, porque é onde recuperas, aí onde estás facendo músculo. Dormindo. Entón, se non dormes ben, a ver, si vas de rejanche, tío, eu vou de rejanche ali e collo unha cuerna caime na cabeza, sabes? E eu digo, tío, non é, isto non é o meu, tira, marcho a dormir. Non. A min é que me chama a atención porque iso, ti en Instagram, pois cada mes vas subindo o cambio físico. E eu ás veces que vexo as fotos digo, este home debe ter na súa bandexa de entrada unha de fueguitos por aí que digo, madre mía, Aí un saludo a Brais do Val, que foi un dos primeiros que me dixo, quería saber os fueguitos que hai e tal, non sei que. Sí, bueno, sí que algún sí que hai, algún fueguito sí que hai, sí. Pero recibiches así algún comentario? Sí. Tamén, eu é como en plan, bueno, estás expoñendo, non sabes quen te ve, están detrás dunha pantalla, poden comentar, a min, que diste igual un fueguito, pois un fueguito, tal. Bueno, sí que hai comentarios que diste, mi madre, eu non sei que lle pode pasar a xente pola cabeza, e se algunha vez na túa vida ligaches así, por favor. Te dá unha pregunta. Porque dixo eu, se o faz, é porque che funcionou. Nalgún momento da tua vida isto che tuvo que funcionar. Porque eu, se lle vou a unha... É que non se me pasa pola cabeza. Soltar tremenda burrada que dixo eu, en serio, tío. É que eu reacciono así en plan, tío, este solteiro, este casada, este tipo, sabes, o tipo, no. Vale, eu dixo, joder, me pareces guapo. Guai, gracias. Pero despois de soltarche o que me farían, o que deixarían de facerme, pero dixen, ostras, non sabía que se podría facer eso. Madre mía, pero sí, que hai xente que aí está. Xa, a ver, tamén forma parte de expoñerse, entendo. Sí, bueno, como cando se falan dos haters, que se escudan aí, a mellor despois venche pola rúa e... Hola, que tal? Sí, exacto, sí, verdad. Ou quedan así calados e tal. A ver, ao fin e ao cabo é iso. É o poder de estar detrás da pantalla, que na cara, a ver, que se me di alguén. Eso a cara, xúroche que quedo así. Quedas teso en plan.
indo marcha atrás. Pero sí, sí. Bueno, xa para acabar, a mí flipa moito o mundo dos tatus, e como sei que ti tes un brazo inteiro tatuado, vouche preguntar, en plan, bueno, se ti eres do tipo de persoas que fai tatuaxes por facer ou se teñen significado? A ver, máis que nada porque se había máis, sí, certo significado sí que teño. Vale, pois se me vas dicindo o significado dos teus Basicamente tatus... aquí é todo infancia. Ah, sí? Sí. Por exemplo, el viaje de Chihiro é unha película que marcou moito veráns con meu primo. Queimamos a película de forma literal. Foi unha víamolo, que sei, todos os días. A Princesa Mononoke é outra das partes tamén, bueno, xunto con Totoro, que vai todo vinculado ao mesmo estudio. Dragon Ball. Tuve que poñer a Bulma, porque Bulma é un dos meus personajes favoritos, e aquí salvo a todo o mundo, ao fin e ao cabo. Este sí que foi un pouco decorativo, pero a mí encantan os porcos, é o meu animal favorito. Entón, metín a Olón e a Puar, que, bueno, están aí moi vinculados tamén. Bueno, a Princesa Zelda, porque son moi fan, chulos, porque son moi fan de Zelda na miña época de consola. Bueno, a música, que sempre vai comigo. Intento tocar a guitarra, intento tocar o piano, sempre son intentos. Always, por Harry Potter, porque teño tamén as reliquias de la muerte tatuadas na espalda. Son moi friki de Harry Potter tamén. Bueno, a clave de Fa e aquí pouco máis. Quédaseme algo ando por aí, que xa non sei o que teño. Teño aquí o símbolo das Tanxoeiras tamén. Ostras, que chulo. O número dos meus irmáns teño aquí en élfico. Ostras. E creo que ando... bueno, mira, teño aquí unha vieira e unha ancla. Sí, xa moitas veces olvídome nin do que teño. Sí. De todos os que tes, cal é o que máis che gusta? Buah! Non sei dicir, É que Bulma gusta moitísimo, e vexo aí todos os días. Pero non sei. O Totoro tamén me mola moito. É que gusta moitísimo. É que o brazo este gusta moitísimo. Está moi ben feito, teño que Gusta dicilo. moito. Bueno, quedalle un par de detalliños e tal, pero... Arrepínteste de algún? Non me arrepento. Cal foi así? Penso moitísimo. Xa, é que decidir eu. Non, eu son dos que... De feito, agora faloume un tatuador para intentar colaborar con ele e tal, e xa ver, non é unha colaboración de que me des unha camiseta que poño en vídeo. É algo que vai quedar para min toda a vida. Exacto, sí. Non vai ser poñer aquí, non, vai ser algo tocho. Ímolo pensar, bueno, xa que teño ganas tamén de mellor de facer este brazo, pois pensar e penso moito, que jun aquí hai paradas de meses e moito traballo, e falar co tatuador e todo. Que vou dicir eu? Cal foi o máis caro dos que fixeches? Quizás Bulma, Sí? Bueno, este tamén foi bastante. Estes foron o mesmo tatuador, e este xa foi outro. Pero, sí, quizás foi Bulma porque foron 12 horas seguidas. Ostras. Entonces foi máis do tirón. Pero, bueno, o brazo vale moitos cartos. Mellor non pensalo. Eu creo que sí que foi Bulma. Non sei se cal foi a zona que máis che doeu. Esta, sin duda. Sí? Pensei que me vas dicir aquí. Non. As costillas, sí, doen, non vamos a mentir. Pero isto, muerte de destrucción. Ostras, pois ainda tes un botato, Pero foi o que máis me costou, sin duda. Está casi sin acabar, que ten retoques porque, bueno, o meu tatuador marchou do país e teño que acabalo. Pois darlles uns retoques que faltan para deixalo ben. 2 horas aquí. Ostras. Porque esta piel é super fina. Xa. E estás aí, pum, pás, pum. Aparte, aquí non é nada, non tes grasa, nada.
Bueno, pois xa para terminar, que imos cas preguntas finais que lle facemos nós a todos os creadores que pasan por Laretando, que, bueno, son 5 preguntiñas que che vou facer. E a primeira delas é, bueno, dinos algo que os teus seguidores non saiban de ti, que nunca contaras en redes. Buah! Tantas cousas, porque non falas a toda a vida. Algo que non sepan. É que algo... É que o mellor dixo en algún momento... Algo, Non sei, é que... algo que non sepa. Que entramos no polideportivo no instituto de forma ilegal. Xa prescribeu. A mellor xa... Eso foi, de forma ilegal foi no recreo, pero bueno, non se podía entrar, entramos. para que? Agora sí que eso non se pode ser. Vale, bueno. A ver, entonces... Pero bueno, descubrimos cousitas aí dentro. Bueno, vai, por Dios. A seguinte é, cal é o teu creador de contido favorito? De todas as redes. Sí, en xeral. É que alguén... é que teño un par deles. Que marcaron a miña época de YouTube. Unha deles é Willy Rex. Porque era moi friki do Call of Duty eu. O sea, foi un dos primeiros vídeos que vin eu. Bueno, Rubius tamén teño que destacar, é Auronplay. Auronplay, empecé a seguir cando tiña 10.000 suscriptores. Ostras. Sí. Pois me vamos Tiña ahora. Ali, o logo era un tío que lle escribeu a súa cara. E estaba cunha máscara, non enseñaba casi nin a cara. Eu chapábame todos os vídeos de Auronplay. Cambiou o seu humor, Ahora si pegamos unha volta para atrás. Igual a veces se cantaba un pouco demais, pero... E a seguinte é, ao contrario, un creador de contido que non che caia ben. Aí sí que iba a dicir pero estaba pensando. Tiña eu sempre dixo, este tío, tenme algo que non tal. Aquí, bueno, dicir, non? Claro. Que igual o conoso, dixo o tío, pero así, desto de que che transmite, é o Smicho, tío. Sí. Que igual o vexo, e seguía desde que estaba tamén, e seguía e chepeime todos os... Gustábame moito o seu contido, cando facía, non xa tanto charrulé ese que tiña antes, pero sí que vía os outros, e joder, parece super moi bon o seu a nivel creativo. Sobre todo os últimos que tiña era unha pasada a nivel de creatividade, que tiña a nivel de edición, chamou moitísima atención. Pero él é como que hai algo aí que escondes. Sabes, esas personas que me transmiten, non é nada, porque ao fin e ao cabo non conoso. A mí eu chego ali, e a mí eu vexo a Auronplay e digo, tío, vaya tipo máis random, tío, máis tal. Pero sí que ele é como se de primeiras esas personas que diste que conoces, non encaixa comigo. Pois aí estás, a tirada para Ismael. E a seguinte é un creador de contido sobrevalorado, que non é que che caiga mal, pero que dis, os seus contidos non son para tanto. Que tirada me vou tirar en plan de, que non sigo a ninguén que este sobrevalorado. Que pense que este sobrevalorado. Non sei, que non sabría dicirche. Este sobrevalorado, de verdad. Alguén ten que ver. Que digas, non podo... Pode ser, pero non... Que igual este aí e diste non... Non sei, non sabería. É que... Non me sabe, que estou pensando, estou discurrindo e dixo eu, en plan... É que dos que sigo eu, os que sigo... O sea, para mí sí que merecen estar aí. É que estar sobrevalorado... E así de refilón, é que non me sale. Non che va ningún, madre mía. É que, sigue. No, quédame unha, pero esta tens que saberla, que cantos cartos estás no banco? Pero en bienes, o sea, no banco, en cal deles? Ao menos sei cantos bancos usas na cuenta bancaria. A ver, eu dixo un. Bueno, dime un. Teño 100. Sí, non che bueno, home, esa de conta non me vale. 100 euros. Nun deles teño 100 euros. Vale, e na outra? No outro banco que non se pode saber...
Unha cifra, non tens que decir a cifra exacta, unha horquilla. No, pero está que está invertido, é que aí non sei canto pode haber, pero máis de 10.000 hai. Vale, perfecto. Pero está aí flutuando por aí, entón, así, máis. Bueno, pois hasta aquí o programa doxe. Non sei se me queres dicir quen é a persoa sobrevalorada ou non? Leti da Taberna, está sobrevalorada. Ala, Leti, É que cancelada. pode meter bifa aí, tío. Claro. No, pero ojalá, ela sí que ten que facer monólogos. Leti, ela sí que ten que facer monólogos. Ahora vais a poñer. Aí, a tope, ela sí que os ten que facer. Así me gusta, dándolle aí aos creadores galegos. Sí, señor, apoiando a tope, por favor, facer máis contido en gallego. Exacto. Pois nada, hasta aquí o programa, espero que che gustara. No, bueno, os esquís dous super cómodos, podemos estar aquí falando Claro, 5 2 horas máis, non? Sí, sin problema. Pois nada, hasta aquí o programa doxe, espero que a vos tamén vos gustara e vémonos no seguinte con máis e mellor. Chao!